avanzamos, porque, a ver, unha das cousas que máis preocupa a mulleres e a homes é ese asunto de cando nos empeza a caer o pelo e a calvicie. Como levan, sobre todo, eles? Manel, vamos allá. Ninguno. Es cuestión de edad. Ningún. No, que va, nunca. Un pouco sí, pero si ten que ser, pois será. Pensaches poñerte perruca, implantes? No, no. Por qué? Naturaleza. O mellor é o natural. Eu non gastaría €1 en poñer pelo. Extensiones, ninguna. Eu me quedo en mi territorio. Mulleres atopamos os homes calvos máis atractivos. Pode ser, non sei. Somos iguales ou peores, pero... Donde se pone o pelo é a bonitura. Hai un calvo e xente con pelo para todo o mundo, non? 1:22 minutos, pois estamos xa con Emilio del Río. Que tal, Emilio? Bos días. A ver, o tema da caída do pelo, pasan os anos, é sempre algo que preocupa, non? Moi bo día, Rocío. Pois, efectivamente, ademais é unha consulta típica destas semanas e meses despois do verán, que temos o cabelo máis castigado, máis fatigado do verán, compre sanealo, cuidalo un poquinho, recuperalo. Por iso se di que nestas datas cae como máis o pelo, pero igual non por ser outono, por iso que dis? Sí, dixe de sempre, de feito se establece un símil vegetal coa caída da folla, non? Para o cabelo agora. E quizás cae un poquinho máis, pero o certo é que o cabelo nos está caendo a todos todo o tempo, continuamente, Rocío. O cabelo renóvase completamente ao longo dun ciclo de 3 anos e nos caen como uns 50-100 cabelos diarios de promedio. Pero, ahora en outono, ou ben se hai, ímolo ver quizás despois, algunhas circunstancias peculiares, perdemos máis de súpeto. E ao mellor caenos 200, 400 cabelos nun día. Sucede que despois os recuperamos nunhas semanas ou nos meses. Emilio, por onde comeza a calvicie, non? Que dicías que é unha desas principais preocupacións, non? Dos que xa chegan a consulta. Pois, efectivamente, con 14, 16, 18 anos, 18 habitualmente, 14 é un pouco precoz. Aí estamos vendo en pantalla ese proceso, e isto é o tipo que chamamos alopecia androxenética, que ten, o nome o describe moi ben, pero ten eses dous factores, os andróxenos, que por hormonas masculinas que temos tanto varóns como mulleres. É xenético porque unha doita ser de pouco pelo, porque na súa familia xa son de pouco pelo. Nos homes, aos 18, 20, empeza sobre as entradas e coroa, e nas mulleres vai rareando, teñen o pelo case sempre na zona frontal, non vai para atrás, é raro, pero vai rareando no medio, rareando, ata que se vea. Chámame a atención vendo a imaxe, non? Como nos homes, efectivamente, como dis, non? Pode empezar polos lados, pero na muller como nesa línea do medio do pelo, non? Si, é sempre o vértex, o curuto. Xusto aí é onde vai desaparecendo o pelo, pero con patróns diferentes. Algúnas veces os homes teñen un patrón feminino, aunque é infrecuente, e vai rareando o pelo entresacando, e algunhas veces as mulleres teñen o femenino, pero é excepcional. Que tipos de alopecia existen, Emilio? Porque entendo que cada caso será un mundo, non? De todo, de feito, calvicie asociámoslo a un tipo concreto que é a alopecia androxenética, pero a alopecia é todo tipo de caída de pelo. De feito, a alopecia é unha palabra curiosa etimolóxicamente, porque alopex en grego quere decir raposo, raposa, e é porque os raposos, os cans mesmo que teñen mascotas, non saben que en determinado momento calle moitísimo pelo, e por ese símil zoolóxico é que se chama así. Hai dous grandes grupos, as que son reversibles ou recuperables e as que son irreversibles, que se as tratamos tarde, aunque teñen tratamento, podemos frealas, retrasalas, pero que o que se perdeu, perdeuse. Claro. Algúns tipos vemos aquí, por exemplo, a teloxénica, que é a que falaba que cae máis o cabelo durante algúns momentos da vida, en vez de ser 50 ou 100 diarios, poden ser 400, 500, e adoita ter un ciclo dunhos 3 meses aproximadamente. Hai o tipo areata, que é por petadas, é así por coroas, que é unha caída que é autoinmune, en realidade é un problema de defensas. E afecta a homes e a mulleres, areata? Areata a ambos, aos dous, e aínda que é un problema de defensas autoinmune, de hiperestado de defensas, de excesivas defensas, de forma confundida, é como que dá nun cravo, en lugar de dar no cravo, dá no dedo. Pois sucede cando esa persoa ten moitas veces unha presión psicolóxica grande. O pelo é moitas veces un termómetro, nunca mellor dito, do estado emocional.
Esta areata que, claro, chama moito a atención, como ese boquete case na cabeza, é reversible? É dicir, se responde a un estado de estrés, pódese revertir? Actúa como unha carambola. O estado emocional é o que actúa sobre as defensas, e as defensas hiperérxicas excesivas é as que atacan o bulbo piloso como se fora unha bacteria, un tumor ou unha infección. Si é reversible de forma espontánea, moitas veces cando recuperamos un poquinho de armonía, de equilibrio, e outras veces precisa algo de tratamento, con medicamentos que freen un pouco a acción excesiva desas hormonas, desas defensas excesivas, descontroladas. E algunhas veces pode ser incluso o que chamamos unha alopecia areata universal. Son esas persoas habitualmente novas que vemos sen ningún solo cabelo, nas cellas, no cuero cabeludo, mesmo no resto do pelo. Realmente teño aí, pero está sen poder medrar. Claro, está aí latente. E logo temos esta frontal fibrosante, non? Que tamén chama moito a atención, sobre todo nas mulleres, non? Cando vemos como esa perda progresiva de cadera. Isto parece unha epidemia do século XXI, Rocío, porque isto cando eu empecé na dermatoloxía hai máis de 30 anos, que xa isto prácticamente non existía. En serio? E de 30 anos esta parte, en dos anos 90, un dermatólogo que se chamaba Cosart, que publicou os primeiros casos, son mulleres, e probablemente a audiencia o sitúe perfectamente, despois dos 45, 50 anos, coincidindo coa menopausa aproximadamente, que van perdendo pelo hacia atrás, Claro, de fronte para aquí, sí. Moitas veces o primeiro que perden son as cellas, comezando pola cola da cella. E esta, que non temos moi claro a que se debe, sabemos tratala e freala, curiosamente. Que ben. Pero non sabemos por qué. É algo que se dá en medicina, eses paradoxos que se dan en medicina moitas veces. Bueno, pero con solo saber como atallala, claro. Dende logo, aí somos capaces de conseguir frear e conservar o pelo. Cando alguén consulta por isto, sempre lle digo que son o 99% mulleres, excepcional en homes, teño moi boas novas para ti, teño malas novas para ti. As boas novas que vamos a conseguir frear a caída e aguantar ese cabelo, as malas novas que o que se perdeu, perdeuse, e por iso entra do grupo das irreversibles. Emilio, como tema do pelo, como ben estás contando, algo sensible para todos e todas, que conselliños nos das para coidar o pelo agora nesta época, non? Que ven do verán pois máis feble, como nos dicías, non? Pois o principal, xusto agora, quizás empezamos por aí, xusto neste momento do ano, sería sanealo e cuidalo un pouquiño. Un corteciño. Sanear as puntas, recuperalo un pouquiño, o traballo dos nosos perruqueiros e perruqueiras é fantástico e axuda moito. Porque realmente hai que decir que o cabelo só ten vida dentro da pel, no bulbo piloso. Se houbera que comparalo con algo, é como un tubo de pasta de dentes que vamos exprimindo de forma continua. Entón, sanealo un pouquiño en canto aspecto. Pero hai outros factores, por exemplo, a dieta. A dieta é fundamental para o cabelo e, de feito, o cabelo é un parámetro perfecto do estado nutricional da persoa, porque precisa aminoácidos que están nas proteínas, aminoácidos que teñen xofre, concretamente cistina, cisteína, están nas proteínas da carne, do peixe, dos ovos, etc. Precisa tamén moitos minerais, o máis importante o ferro. Cando unha persona ten anemia, o primeiro que cae antes que ter falla de glóbulos vermellos é o cabelo quebradizo, apagado, sen brillo. E moitos outros minerais, por suposto. E igualmente moitas vitaminas, sobre todo do grupo B. Pois anotamos todos os consellos, doutor. Creo que temos algunha consulta de WhatsApp para vostede. A ver que nos consultan. A ver se podemos ver ese WhatsApp. Pois, sí. Últimamente, cada vez que peiteo o meu cabelo, caeme todo isto. Será normal? Bueno, todo isto temos que imaginalo, pero bueno, supoñemos que un bo... Sí. Pois non hai que imaginalo, aquí está. Todo isto non é nada estrano que nos traen os En serio, clientes. fotografías a consulta, non? Sí. No, casi sempre nos traen, como se ve aquí, o burullo de pelo envolto un pouco de papel tisú. Pero últimamente a moda é traelo no teléfono, non? E incluso secuenciado da semana pasada, desta semana, do mes anterior, etc. Isto é típico do que falábamos que se chama alopecia teloxénica ou efluvio teloxénico. Son eses, digamos, baches, esas fochancas capilares, que é cando cae máis o pelo durante un período concreto asociado a situacións de estrés, a presión psicolóxica, non tanto de forma areata,
como falábamos, senón de forma difusa. Vale. Ou, por exemplo, a unha enfermidade grave, a unha transfusión de sangue, un ingreso Pero é hospitalario. preocupante entón ou... Sí e non, en realidade a persoa se alarma moito, pero é máis o que se asusta que o que é, porque isto é completamente recuperable de forma espontánea, Que ben. nun período de 3 meses, como falábamos. Pois que ben, pois moitísimas grazas, Emilio del Río, como sempre, por vir ao termómetro. Un placer. Ata outro día. Bueno, pois 1:32 minutos